Son Rosa Álvarez Prada, son psicóloga, vim a esta cidade de Compostela a estudiar psicoloxía. Estou no decanato do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, non? Tamén dedico parte do tempo do que podo a colaborar en iniciativas ou con entidades sociais tamén, feministas, para contribuir a ter esa sociedade máis xusta e máis igualitaria, non? Non podo falar de dificultades a nivel persoal, non? O que sí é que a miña carreira fíxome ser máis consciente destas desigualdades que hai entre homes e mulleres. Bueno, sí que creo que mellorou, sí, e houve avances, non? Eu creo que eso é indiscutible, houve avances, se mellorou moito, se mellorou no tema da igualdade, non? Pero, bueno, a fenda está aí. Podemos ver que, por exemplo, a corresponsabilidade a día de hoxe non existe en todos os fogares. Claro que houve avances, hai titulacións que eran masculinizadas totalmente e hoxe temos mozas incorporadas aí. Se alcanzaron tamén cuotas de poder, non? Si, son nai e moi contenta de selo, non? Teño un compañeiro que foi e é totalmente corresponsable coa crianza do noso fillo e da nosa filla, non? E valoro moito que potenciara que tuvera un tempo tamén para mí, o máis xente, un tempo de ocio e que tuvera para mí, non? Iso é moi importante e sin nada a cambio. Se teño que pensar así, te diría que nunca se den por vencidas de que os dereitos están conqueridos, porque os dereitos costa moito gañalos e moi pouco perdelos. Que tomen conciencia de que a igualdade vai a ser moi positiva tanto para elas, para as mozas como para os mozos, porque seremos máis felices se temos realmente unha igualdade real.